seccións principais e lixeira descripción da súa estrutura. Cubertas gregas, obra viva e obra morta, talados, elementos fixos, operacións de carga e descarga, embarque, desembarque e estiva de peixes, utensilios de provisións. 3.1.4 Manobras do buque en porto, manejo de quigres de maquinillas, dar e largar amarras, abotar cabos de estachas, encabelar e desencabelar cabos de estachas en horais e vitas. 3.2.1 Nocións fundamentais sobre as regras de rumbo e goberno máis importantes. 3.2.2 Conduta dos buques que se atopen a vista un do outro. 3.2.3 Nocións sobre luces e marcas máis importantes. 3.2.4 Sinais acústicos e luminosos máis importantes. 3.2.5 Nocións básicas sobre o sistema de balizamento marítimo. 3.3 Módulo formativo. 3.0 Práctica dunha pesca responsable. 3.3.1 Seguranza e saúde nas faenas de pesca. 3.3.2 Clases de buques. Elementos de la estructura de un buque. Quilla, roda, codaste, cuadernas, paus, lárcamas, farengas, bagras, palmezares, puntales, forros, mamparos, arrufo, quebranto, calado. O tempo segue desalentado. 2 grados e chovendo. Sábese a onde se vai, pero non como é a viaxe, nin como é o lugar onde vas chegar. Nerviosas rutas, armontes, palmas. Traballo que se atreve.
Tian.
está berrando dentro de mí.